E agora Tamara López vai nos falar dos bares. Un aplauso para ela. Bueno, pois sí, vou falar de bares que os botamos moito de menos, a verdade é que sí. Bueno, eu son Tamara, graciñas por estar hoxe aquí, graciñas por permitirme estar hoxe aquí. E iso, o meu título xa o di todo, non bares, que lugares. No meu caso, esta comunicación forma parte dunha tese de doutoramento en curso sobre delincuencia común en Lugo durante o franquismo. Como xa sabedes, e sabemos, bares e tabernas constitúen espazos de sociabilidade informal por excelencia, non? Durante o franquismo, o control social exercido polo réxime derivou en que estes se converteran en espazos de desinhibición e refuxio das clases populares. Neles, o recurso ao alcohol permitía a evasión do individuo dunha realidade en moitos casos insatisfactoria, o que, alentou, digamos, a mostra de frustracións individuais. En moitos casos, isto derivou en todo tipo de conflictos, non? E mesmo de delitos dos que vos falarei a continuación. Ben, non vexo nada. Como xa digo, os bares e tabernas, por este tipo de cuestións, os delitos, remataron asociados á marginalidade, ao vicio e á decadencia, alén de seren unha ameaza, digamos, para a orde social tan ansiada polo réxime. Como a parte dos obxectivos desta investigación estarán, polo tanto, a análise do bar como espazo delituoso mediante a consulta de documentación xudicial, concretamente, sumarios e sentencias do xulgado de Lugo e tamén dos expedientes para apertura ou, rexencia de bares. Ben, entre 1962 e 1966 foron abertos un total de 540 expedientes para a rexencia de bares, o que nos deixa unha media de 77 locais ao ano. Non está nada mal para Lugo, verdade? Non só solicitaban requisitos de carácter higiénico-sanitario, senón que tamén pedían toda unha serie de cuestións sociolóxicas, non? Mesmo observaban a ficha policial das persoas que iban rexentar os bares. Mediante esta podían saber se eras adepto ou non ao movemento, se foras multado e por qué, se eras de boa conducta moral, pública, privada, etc. Isto é mostra de dúas evidencias. En primeiro lugar, que as autoridades eran conscientes de que os bares non eran só espacios de lecer, non? Senón tamén de conflicto. E por outra banda, dixeno ben, vale. Ben, entón, como espacios de sociabilidade e semiclandestinidade, os bares van a coller asuntos de todo tipo, non? Dende, xa digo, cuestións cotiás, até mesmo, digamos, conversas de tipo máis perigoso, non? De asuntos políticos. De necesidade de manter a marxe ideoloxías perigosas. No caso de Francisco Alvaredo, ex-concelleiro en Sarria durante a Segunda República, cando se citou a licenza para a rexencia dun bar, atopouse, con que enseguida as autoridades calificaron como elemento de pésima conducta, de ideoloxías esquerdistas e perigosas, e, fora condenado por auxilio á rebelión a 12 anos de cadeira. Finalmente, e curiosamente, foille concedida dita autorización e remátase parece que ten mellorado a súa conducta, posto que entregara 2 exemplares do movemento obreiro na comisaría e uns panfletos que recibira dende París. Os bares, foron tamén lugares de prostitución clandestina, non? Foron camuflados baixo o nome de bares de camareiras. Pensade que durante o franquismo a prostitución foi legal até 1956. A partir de entón, estes establecementos lograron abrir facéndose pasar por bares comuns, tal como sucede nos nosos días. Porén, cando as autoridades observaban a ficha policial das persoas que iban a rexentar o bar, podían ser máis conscientes de cal era a verdadeira intención dos seus peticionarios. Foi o que lle aconteceu a Yolanda no ano 1964, a que solicitou unha licenza para a apertura dunha taberna e, enseguida as autoridades salientaron que era unha muller que se dedicaba á prostitución como único medio de vida. Descoñecemos se era así ou non. En calqueira caso, tamén descoñecemos como rematou o suceso, pero o que sí que podemos observar é o altísimo nivel de estancamento social o que estaban sometidas estas mulleres e a dificultade que as autoridades e o Estado lles ofrecía para sair destes círculos. Os bares tamén foron un espazo do xogo. O xogo estaba prohibido ás damas de xadrez dende 1848, baixo penas de prisión e multas que ían das 1.000 ás 10.000 pesetas no caso de reincidir. O problema era que se autoridades interviñan nunha partida de xogo nun bar, claro, digamos que o seu propietario quedaba fichado pola policía.
Isto foi o que lle aconteceu a un tal Antonio, o que ao solicitar a renovación da súa licenza de taberna, pois atopouse como antecedente desfavorable, o que, bueno, unha vez se lle intervirá por parte da policía unha partida de recheo. Ben, como xa mencionei, os bares foron non só espazo de conflictos de pouca relevancia, senón tamén espazo de delitos, non? Os de maior importancia serán os delitos contra a propiedade, cuantitativamente, seguidos dos delitos contra as persoas e dos delitos contra a honestidade, e xa, con maior interese cualitativo, non tanto cuantitativo, os delitos contra a autoridade. Quen cometía estes delitos? Pois ben, atopámonos fronte a unha autoría fundamentalmente masculina, son varóns de entre 30 e 50 anos, casados. O motivo fundamental era que eran os homes os consumidores deste tipo de lecer, mentres que as mulleres que ali se atopaban eran, digamos, traballadoras, non? Podían ser serventas, camareiras e mesmo prostitutas, e, bueno, xeralmente solteiras, debido a que a súa independencia económica, unido ao feito de estar vinculadas con estes espazos de lecer, digamos que as facían pouco desexables para o matrimonio. No caso dos delitos contra a propiedade falamos de roubos, de furtos, de apropiacións indebidas, de estafas. A diferenza fundamental entre o roubo e furto será o emprego da forza nos primeiros, ou do engano nos segundos. Da apropiación indebida estamos a falar dun acceso a un ben de forma lícita, pero cunha obriga de devolvelo, por exemplo, que non se cumpre. Se me deixades unha bicicleta de forma lícita e eu quedo con ela, pois estou cometendo ou estaría cometendo un delito de apropiación indebida. E, por último, no caso das estafas, mediará o engano. A diferencia das outras categorías delituosas, nestes delitos contra a propiedade non vai estar tanto presente o alcohol como a motivante, senón o ánimo de lucro, é dicir, son roubos que se cometen ben por enriquecemento, por buscar enriquecemento persoal ou por verdadeira necesidade. Isto verémolo, por exemplo, nos obxectos subtraídos, que foron do diñeiro, pero tamén pasaron pola roupa, pola comida, polo alcohol, as bicicletas tamén. Ben, as condenas por estes delitos oscilaron entre o mes ata os 6 meses, se o valor do subtraído non superaba as 250 pesetas, e xa se superaba as 5.000, pois xa falaremos de entre 6 a 12 anos. Como xa dixen, o alcohol non vai ser o motivante destes delitos, pero sí se vai aproveitar, digamos, o estado de alcoholismo entre as vítimas. Temos un sumario por estafa no 1964 no que o procesado vai ser un tal Manuel, o que xa tiña antecedentes por este delito, e, bueno, este rapaz vai vir no tren a Lugo con outro chamado José e van entablar no proceso pois unha relación de amizade. Cando chegan a Lugo percorren xuntos distintos bares e trabada, xa digo, esa confianza entre ambos, Manuel pregunta a José: "Oye, levas moitos cartos encima?" O que lle di José: "Pois a verdad que levo 15.000 pesetas." Claro, Manuel dixolle: "Vai ser mellor que as deixes nun bar, teño un coñecido, non te preocupes que quedan ali." Que pasou? Manuel fíxose pasar polo propietario deses cartos e cando, pasada a noite de esmorga, volveu José por eles, os cartos volaron. Collérono e foi condenado a 3 meses de prisión e a devolver os cartos roubados. Ben, a seguinte categoría en importancia será de delitos contra as persoas. Neste caso, o alcohol sí que foi o seu principal motivante e foi capaz de xerar todo tipo de conflitos dos máis absurdos. Xa vos vou dicir a continuación que, vamos, absurdísimo. As condenas recollidas no Código Penal por un delito de lesións foron do mes aos 12 anos, claro, dependendo da gravidade, e multas que iban de 1.000 a 5.000 pesetas. No sumario que temos en 1965, o motivo da disputa no bar Julio é nada máis e nada menos que o mal aparcamento dunha bicicleta, pero que rematou cunha puñada. O procesado foi condenado a un mes de prisión e 4.500 pesetas de multa. Como a espazos de semiclandestinidade, os bares tamén acolleron transaccións ilegais como abortos, non? Pensade que estamos fronte a unha sociedade vigilante e vixiada, non? De aí que calqueira espazo de privacidade, pois, fose susceptible para este tipo de transaccións. As condenas por este tipo de delito foron do mes aos 6 anos e, bueno, ao igual que prostitutas, tanto aborteiras como a mulleres que abortaban foron vistas como mulleres de moi dubidosa conducta moral. En 1960 temos un sumario por aborto, neste caso, pois, atopámonos cunha rapaza chamada Carmen, de 27 anos, a que, embarazada do seu mozo, e para ocultar a súa deshonra, pois decide interromper o seu embarazo. Para iso acode ao bar Transporte, onde, bueno, fala cunha muller, previo pago de 1.000 pesetas, pois realizan a intervención no andar superior.
O problema é que, bueno, producinos unha serie de complicacións no proceso e remata vindos obrigada a asistir ao Centro Benéfico Provincial, onde vai ser delatada. Claro, estaban obrigados tanto médicos como a todo o persoal sanitario a dar conta ás autoridades deste tipo de intervencións. Como consecuencia, Carmen foi condenada a 5 meses de cadeira e a muller que lle practicou o aborto a 1 ano de prisión por un delito de lesións e 2 meses de prisión por un delito de aborto. Seguimos ca categoría de delitos contra a honestidade. Neste caso, nesta categoría incluímos o delito de prostitución clandestina, que no Código Penal será recollido como delito de escándalo público. Durante o franquismo existiu unha dobre moral moi curiosa, e é que en ningún momento se xulgou o acceso masculino a unha prostituta, pero sempre se condenou a muller que por necesidade pois recorría este oficio. A prostitución, como xa dixen, foi legal durante o franquismo até 1956 e posteriormente condenada entre 1 mes até 6 meses en multas que foron das 1.000 ás 5.000 pesetas. No sumario de 1960 vemos como a prostitución non sempre respondeu a unha decisión libre, non? Neste caso temos a Manuela, a que denuncia ao seu marido por obrigar a exercer a prostitución en bares de Lugo, baixo amenazas e constantes palizas. O seu marido declarou que ele en ningún momento obrigara a exercer a prostitución, que, bueno, únicamente pois suxeriu que as mulleres que o facían pois vivían mellor. Foi absolto. O delito de corrupción de menores será un delito de inducción á prostitución con menores de por medio, non serán as coñecidas como pupilas. As condenas por este delito foron de 6 meses a 6 anos, e, bueno, no noso caso só atopamos un sumario entre os 60 e os 66 incoado por este delito, e tivo lugar no bar Goimil, a denunciante foi unha traballadora do lugar, e, bueno, entendemos que denunciou a súa xefa por pretender que as súas actividades laborais fosen máis aló da de servizos, está? Foi sobreseído. E, por último, pasamos á categoría de delitos contra a autoridade. Neste caso, tivo moita importancia a inxestión de alcohol. Pensade que, bueno, foi causante de delitos de atentado ou de resistencia. Claro, isto cometendo cara a unha autoridade como podía ser un sereno ou un policía. Xa digo, o alcohol tivo moito que ver, posto que, bueno, por exemplo, os serenos de comercio eran os encargados de velar pola seguridade nas rúas durante a noite e na madrugada, estiveron un tanto, digamos, no punto de mira destes borrachos. As condenas por este tipo de delito podían ser realmente altas, dende 1 mes a 12 anos e multas de 1.000 a 10.000 pesetas. Nos, o sumario que observamos, o que traemos hoxe aquí, tivo lugar no 1961, neste caso, como xa digo, a víctima foi un sereno de comercio, a saída dun bar, o Bar Brasil, pois chamou a atención a uns rapaces que se habían dali alborotando, pero que ademais lle causaron unha pequena contusión. Con todo, non debeu resistir gravidade, pois o sumario foi declarado falta. Bueno, e xa para rematar, a España dos anos 60 experimenta unha serie de cambios nos que, bueno, que a conducen á modernidade. E no caso de Lugo, esta modernidade vai se manifestar, entre outras cousas, ca apertura dun importante número de bares. Como xa vimos, estes bares van ser lugares de lecer, non? Pero tamén de conflicto, onde o alcohol pois un pouco empurrou a solución de conflitos ou a amosar frustracións de carácter individual. Deste xeito, os bares remataron no punto de mirar as autoridades. Moitas grazas pola vosa atención.